Moi boas, que tal? Aquí estamos unha semana máis en Orixe e Calidade. Traemos un programa cheo de actualidade. Pero antes de comezar, imos coa cabeceira. Non marchen. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A semana pasada localizáronse en viñedos da comarca de Osalnés as primeiras manchas de mildeu desta tempada, unha situación que ten en alerta a todos os viticultores. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro recomendan aplicar os tratamentos fitosanitarios para impedir que a infección se propague. En este momento, como podemos ver, está prácticamente todos, en que hai diferencias entre unhas fincas e outras, na fase que se chama de racimos separados, que é unha fase que é moi sensible ás principais patoloxías que nos afectan en plena campaña. Mildeu, o día 10, atopou un viticultor a primeira mancha na zona do Salnés. Hasta onde non sabemos, nesa semana, solamente topouse esa mancha e nós tamén topamos aquí tamén na zona do Salnés. Sin embargo, xa na xente que ten ido ás viñas estes días de atrás, xa me informaron de que toparon tanto no Rosal como no Condado, e de feito nós hoxe, que vimos facendo o noso recorrido nas fincas do sur, topamos bastante mancha, sobre todo nunha finca do Rosal. É unha finca que está, digamos que é moi favorable ao mildeu, porque é unha finca que está moi recollida, este moi protexida por unha carballeira que hai xusto pegada ao lado, entón non hai aireación suficiente. Aí topamos varias manchas que, como vemos, están con diferentes grados de esporulación, a pesar de xa ter sido tratada esta viña frente ao mildeu. O que pasa que xa hai tempo, hai 10 días, e tomamos eso, xa digo, manchas no Rosal, sobre todo nesta finca, e tamén no Condado. E agora, polo que vemos no Salnés, pois tamén topamos algunha manchiña nesta finca, que é a primeira que facemos. O mismo que lle decía o viticultor do Rosal, que foi hoxe a primeira vez que fomos a esa finca. El tratou hai 10 días, teóricamente, según el, non lle tocaba volver a tratar ata dentro de 3 días.
que é o plazo que el tiña establecido. Pero como vemos, aínda que os produtos sistémicos poden aparecer novas manchas, porque pode que non se trate no momento oportuno. Aparte temos que ter en conta que o clima que estamos tendo estes días é moi favorable, porque nas últimas 2-3 noites, analizando os datos que hai cada 10 minutos que recollen as estacións, vese que as temperaturas rondan ata os 13 grados e pico, 14 grados de noite, e hai humedad foliar, co cual, esos son condicións que favorecen o mildio. Entón, que recomendación se lle pode dar aos viticultores? Que con estas condicións revisen a viña, que non se fíen solo dos plazos nos que lle toca tratar, porque como vemos aparece mildeu e mildeu con esporulación, co cual é que o tratamento, pois, aínda que estivera vendado, pois non exerceu a eficacia que tiña que ter. Entón, que teñen que facer estes días? Revisar, aínda que non lles toque tratar, toque entre comillas, e se topan manchas esporuladas, sobre todo cunha esporulación que xa é ben evidente, como nestas dúas manchas, pois hai que renovar a aplicación. Sí, temos marxe, pero sin dormirnos, é dicir, nas fincas nas que aparecen manchas esporuladas hai que facer o tratamento canto antes. Importante que xa dixemos no aviso da semana anterior, que se fagan os tratamentos pensando en que non temos que tratar todo o aire da nosa comarca, temos que tratar a viña. Solamente temos que adecuar o volume de caldo, as boquillas, a vegetación que temos agora, que non é a mesma vegetación que temos en plena campaña, para evitar as derivas e evitar perder produto e perder eficacia tamén, porque ademais se tratamos, por exemplo, hoxe que hai certo vento, hai que procurar que cando haxa moito vento, pois parar un pouquiño, aínda que se prolongue máis o tratamento, pois haberá que facelo para que sexa eficaz. Tan importante é unha boa aplicación como ter a maquinaria en condicións. O mellor que se pode aplicar son fungicidas sistémicos que, como todo o mundo sabe, soen levar asociado un fungicida de contacto e incluso algúns un penetrante. É conveniente esta combinación, digamos, sobre todo nas vides nas que hai máis presencia de manchas. Decir antes de asustar a xente que de momento non topamos no racimo, pero tamén decimos, si este tratamento que se este a dar estes días non se dá ben, para a semana que ven segurísimo atopamos mildeu nos acios, segurísimo. Estamos xa nunha fase de cando os racimos están empezando a formarse, a abrir en torno á floración despois, e cando a uviña está pequeniña, todo o mundo sabe que son as fases máis sensibles do acio ao mildeu. Neste momento xa empezou o voo das polillas, das couzas do acio, da lobesia e da chamada clisia, que agora se chama poecilia, pero como todo o mundo sabe, de momento, a primeira xeración, salvo en casos moi excepcionales, non hai que tratala. Iso sí, se colocan as trampas, que son para facer os seguimentos e despois saber en que momento, xa na segunda xeración e na terceira, hai que tratar. Hai que ter en conta que agora pode haber moitas capturas porque as feromonas, cando veñen da fábrica, traen un exceso, os difusores traen un exceso de feromona, co cual é é imprescindible abrilas o día anterior, deixalas nun sitio fresco antes de que se poñan directamente na finca, porque senón nos podemos levar un susto que non reflexa realmente a realidade da problemática que hai na viña. Despois, falando de outras pragas, nos informaron, nos non o miramos, pero si nos informaron outros técnicos, de que en algunhas viñas están aparecendo bastante pedroulo e tamén ácaros. Canto ao pedroulo, temos que decir que agora xa que a viña está cun crecimento máis grande, a priori non nos debe asustar porque os principales problemas do pedroulo son cando a viña está no inicio da brotación. Non é normal, ben é certo que na nosa zona haxa tanto pedroulo, e menos neste momento, pero xa digo, neste momento, en principio podemos olvidarnos del. En caso de que non nos olvidemos del, hai que ter en conta que o pedroulo durante o día está agochado
pois nos postes, no suelo, etc. Entonces hai que tratar, para que sea eficaz, hai que tratar a primeira hora da mañán ou a última da tarde, cando está a luz máis... cando está anoitecendo ou empezando o día, porque senón non é suficiente, non é efectivo, quero decir. E canto aos ácaros, nós non miramos ningún síntoma máis que de erinosis. É certo que hubo moitos síntomas, xa se dixo no aviso fitosanitario noso, vimos máis erinosis da habitual, pero realmente agora que xa a vegetación xa está máis desarrollada non supón problema. Nos non miramos acariose nen araña vermella, nin outros síntomas que normalmente confundimos a primeiros de campaña con ácaros, con acariose principalmente, pero hai xente que dice que sí hai moito, entonces para non botar produtos acaricidas que son bastante agresivos para o medio ambiente, o ideal é que se confirme efectivamente o que decimos sempre nos avisos, que se confirme se efectivamente o síntoma que vemos é debido a ácaros ou é unha fisiopatía, que é unha alteración debida un pouco ao clima. Sabemos que agora en primavera as noites son máis frías, en pleno día hai moito calor, entonces eses cambios de temperatura provocan unha alteración no desenvolvemento das follas e esa pode confundirse co síntoma da acariosis e non ser acariosis. Entón, confirmar sempre a presencia dos ácaros antes de botar unha acaricida. Como o tempo parece que se vai a manter en estes términos, en principio daban ventos do leste, e os ventos do leste serían maravillosos para controlar todos estes, frenar todo este ataque de mildio que poda empezar a haber, pero parece ser que agora xa dan, as previsións xa empezan a apuntar a ventos de dirección variable. O primeiro, se fixemos un tratamento e se comproba que a cousa se controlou, ningún problema. Si vemos que non se controlou, hai que volver a aplicar un tratamento, aínda que esteamos no período de protección teórico do tratamento, porque é así para controlar un posible dano ao racimo que xa digo que pode aparecer para a semana que ven. E despois, así, en canto a outras plagas e enfermidades, en este momento non estimamos que haxa ningunha outra a que haxa que prestar atención, o mildeu de sempre. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun fungicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un consello de Singenta. Para máis información, diríxase aos nosos distribuidores ou a seu proveedor habitual. Máis información na nosa web. Durante o 2016, a ruta do viño Rías Baixas superou a barreira dos 100.000 visitantes, un dato do que estar orgullosos e que supón un 15% de incremento respecto do 2015. A ruta do viño Rías Baixas superou no 2016 as 100.000 visitas e isto supón un incremento do 15% en relación ao 2015 no número de persoas que percorreron algunha das bodegas ou museos do viño asociados. Este é o primeiro balance baseado nos datos do informe da Asociación de Cidades Españolas do Viño. Estos datos forman parte del informe anual elaborado por la Asociación Española de Ciudades del Vino, ACEVIN, que se darán a conocer en las próximas semanas. Como saben, la ruta do viño Rías Baixas, ruta del vino Rías Baixas, nombre, por cierto, registrado y por tanto de uso exclusivo, es el único itinerario enológico de Galicia integrado en el Club de Producto de las Rutas del Vino de España y, por tanto, certificado por Tour España, al que pertenecemos como socios fundadores desde 2005 y en el que actualmente estamos integradas 27 rutas del vino en toda España. A ruta do viño está presente en todas as subzonas das Rías Baixas e conta con 103 socios, entre os que se atopan 49 bodegas asociadas e ten presenza en 17 concellos da provincia. Trátase da ruta con mellor puntuación a nivel nacional, conta con 80 puntos sobre 100 e, ademais, o único itinerario enolóxico galego como ruta accesible. Otra de las singularidades que tenemos en la ruta del vino Rías Baixas es ser el único itinerario gallego incluido dentro de las guía de rutas etnológicas accesibles para todas las personas, editado en el 2015 por PREDIF, que es la plataforma representativa estatal de personas con discapacidad física.
en el que solo aparecen 12 rutas a nivel nacional, de las cuales Rías Baixas es una de ellas, en las que tiene adheridos 15 establecimientos accesibles para todas las personas. En relación ás contas da Ruta do Viño das Rías Baixas, a xerente desta entidade dixo que esta asociación foi auditada voluntariamente no ano 2015, onde non se detectaron erros ou irregularidades que afecten a situación patrimonial e que a vindeira auditoría terá lugar neste 2017. Lorena Varela explicou que o presuposto da Ruta do Viño dos últimos 3 anos ronda os 100.000 euros. Deles, o 50% proceden de subvencións aportadas polas administracións públicas. O Concello de Cambados presentou esta semana as bases do seu concurso de cartéis para a Festa do Albariño 2017. Os orixinais terán que ser inéditos e deben ser presentados en soporte digital. Poderán realizarse en calquera técnica pictórica, fotográfica ou informática. Buscar que o próximo cartel do Albariño teña ese elemento de distinción, de enriquecer a festa e sobre todo xa que, por decirlo así, a tarxeta de visita pola que presentamos a festa previamente e la que queda despois o recordo de cara ao futuro, pois tamén é un elemento interesante, non? Cada participante poderá presentar un máximo de 2 obras por soporte. Os traballos serán enviados con xustificante de correos ás dependencias da Concellería de Cultura de Cambados. A temática é libre e valoraránse a creatividade e a orixinalidade. A temática, aínda que é libre, pois lóxicamente debe estar vinculado con ese espírito da festa relacionado co viño, coa uva, con Cambados tamén, e con lugares do noso patrimonio que, bueno, que sexan pois realmente recoñecibles, non, fora o exterior. E tamén falamos de orixinalidade. Falamos de orixinalidade porque nos estamos dando conta que a veces aparecen cartéis excelentes, pero que moitos deles recordan a cartéis moi recentes. Entón, bueno, pois unha das cousas que queres é que ese cartel tamén sorprenda, non? A obra premiada e todos os seus dereitos pasarán a ser propiedade do Concello e o gañador recibirá un único premio por valor de 500 euros. Recibiránse propostas de cartéis ata as 12 da mañá do venres 2 de xuño e poden ampliar a súa información sobre as bases contactando coa Concellería de Cultura de Cambados. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Tempo agora para máis información desta volta na sección das breves. A adega Martín Codax é finalista do Premio Tácito, galardón creado pola Asociación Española de Xornalistas e Escritores do Viño, como recoñecemento ao seu labor no mundo vitivinícola e ao seu compromiso coa cultura. Fundación Dinastía Vivanco e Heredad de Ureña completan o podio de finalistas seleccionados polo Comité de Cultura da Asociación entre os 19 proxectos propostos. A adegas Martín Codax está ligada á arte e á cultura dende os seus comezos, apoiando todo tipo de expresións culturais e artísticas, elevando a cultura galega a todos os rincóns do mundo onde Martín Codax está presente. En concreto, o Xoves de Codax, ciclo de concertos que dende o 2012 serve de escaparate a artistas galegos de renome e patrocinios como o Outono Codax Festival e os premios Martín Codax da Música fixeron posible que a adega cambadesa figure entre as 3 entidades a nivel estatal que máis apostan polo viño e a cultura. A candidatura gañadora darase a coñecer o 28 de abril en Córdoba. O vindeiro 1 de xuño celebrarase unha nova edición da Cataconcurso Nacional de Viños Xóvenes, certamen máis coñecido como Premios Baco, que este ano valorarán os caldos da colleita de 2016. Poden inscribirse no certame as adegas de calquera rexión vitivinícola española, presentando os seus viños da colleita de 2016 para optar algunha das 3 medallas: Gran Baco de Ouro de 92 a 100 puntos, Baco de Ouro de 88 a 92 e Baco de Prata de 84 a 88 puntos. O prazo
prazo para enviar as mostras finalizará o 24 de maio. Da cata encargaránse un xurado composto por medio centenar de profesionais do mundo do viño, sumilleres, enólogos ou críticos especializados, entre outros. O medalleiro coñecerase o 29 de xuño no marco do Salón dos mellores viños xóvenes de España que se organizará en Madrid. E coas breves non nos queda máis que despedir o programa deste xoves, pero non sen antes recordarlles que poden enviarnos calquera suxestión ao noso email orixecalidade@canalriasbaixas.com. Nos volvemos o vindeiro xoves, como sempre, aquí en Canal Rías Baixas. Sexan felices. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.